Ata o 8 de abril estará aberto o prazo de matrícula nas escolas infantís públicas da Xunta de Galicia. A principal novidade será que este ano é gratuita para todas as familias, independentemente do número de fillos. Tamén se beneficiarán da gratuidade universal de educación de 0 a 3 anos as familias cuxos nenos asistan a garderías municipais ou de titularidade privada. A gratuidade que asume a Xunta de Galicia e hai de prazos todo o 8 de abril, co cual é un chamamento ás familias para que fagan agora ese trámite. Con esta gratuidade, Galicia colócase a cabeza das comunidades autónomas en apoio ás familias. Somos a primeira comunidade autónoma que proporciona a universalidade das escolas infantís, que dito de outra forma é que todas as familias, para todos os seus nenos, teñen a gratuidade nas escolas infantis da comunidade, tanto nas que dependen da propia Xunta de Galicia como aquelas privadas ou de carácter municipal. Con isto Galicia colle a dianteira en canto o resto das comunidades de apoio á familia. Para nós supón un apoio, un esforzo moi importante, son máis de 30 millóns de euros cos que respaldamos esta medida e contamos que chegue a 30.000 familias de toda Galicia. Este importante esforzo inversor por parte da Xunta ten por obxectivo axudar as familias nun momento especialmente difícil motivado pola suba xeral de prezos. A intención do Goberno autonómico é promover medidas de apoio que non repercutan nun descenso da natalidade. A verdade que as familias están pasando mal, moi mal, e é unha maneira de axudalos, non? Axudalos porque xa é difícil, non? Chegar a fin de mes e con isto, bueno, pois, na medida do posible, pois axuda, e tamén a hora da natalidade, non? É dicir, os concellos que estamos perdendo población, pois é unha forma tamén de que, bueno, pois a natalidade empece a subir un pouquiño, polo menos que non baixe, e que a xente se quede tamén aquí, que non tiña que marcharse ás cidades para ter un posto de traballo, non? Tras a visita á escola infantil, o delegado e o alcalde mantiveron unha reunión na que o rexedor lle trasladou algunhas das principais necesidades dos centros educativos do concello para que as melloras poidan ser executadas durante o verán.